Pues estamos en una sala nueva, este año nuevo, porque hasta ahora era en la sala de prensa. Se hace lo que se puede y ellos han hecho este milagro de juntarnos aquí en dos salas. Otro día puede ser en otro local o en otro espacio donde haya una mejor sonoridad. Yo estoy probando mi voz de profesor, de ex profesor, que ya la tengo menos potente. Me sentaré, lo diré por el micrófono y claro, las personas absorben también con su presencia pues la potencia de la voz. Y yo ya no la tengo como la tenía, así que me voy a sentar y os recibo a todos con este plan especial que se ha montado para aquí, ahora ya sin levantar la voz es mucho mejor. Entonces el asunto es pues realizar aquí una presentación bien singular de estos dos grandes artistas que estamos, sí, va todo muy bien, que estamos recibiendo en este instante. ¿Cuál es el plan? El plan, ahí está el perfil. El mapa intenta unir el territorio de Amoeiro y el territorio de Creciente, donde nacieron, porque son los padres los que dan a luz, las madres en concreto, a los hijos, y por las profesiones de sus respectivos padres, pues así ha sucedido. Y luego se encuentran en Ourense, pues no exactamente de forma casual. Lo cierto es que viven en Ourense y se van de Ourense. Uno de ellos, Antón, reside en Vigo, y el otro, José Antonio Caña Martínez, desde el bachillerato pues se marchó para Madrid, pero nunca ha perdido su suelo aquí. De hecho, tiene todavía propiedades en este territorio. Pero presentemos a nuestros anfitriones. La Fundación Cum Laude, que nos acoge, hace de esto. Y hace este ciclo anual desde hace años, hace sus concursos de pintura, tiene un club de lectura en una biblioteca local y está a punto de presentarse Cromática. Estas son, hasta ahora, la trayectoria del perfil de los últimos años que me marqué desde que transformamos el asunto de mirar un cuadro, mirar una obra, a través de la obra mirar al autor. Y yo le propuse que me gustaría que no fuera así, y así lo hice en alguna ocasión antes del 2023. Y a partir de esa ventana, pues abrí una puerta, y a partir de esa puerta dije, pues mira, yo quiero hablar de dos artistas. Uno que estará en Ourense y otro puede que no, pero que son ambos de escultura, como el pasó con Xosé Cid y Francisco Remiseiro, de Barro, Pontevedra, en el 2023, y esa es la foto del final. Xosé Cid pues está detrás de su hija y Remiseiro está al lado derecho, cerca de la cartela de la Fundación Cum Laude. Y familia, y su esposa. El año 24 fue Fernando Barreira y Leandro Sánchez, que se relacionan a través de Mallorca con este territorio. Pero la idea es, un artista tiene aquí su taller y otro puede que no. Uno es de una generación y otro de otra, y así los he ido poniendo. En este caso fue ahora pintura, y el año pasado fue Manuel Vidal y Baldomero Moreiras, dos pintores, dos generaciones, dos estilos. Este año, como la de la sala, pues también he roto el perfil. He buscado a dos artistas muy singulares que pasaron por Ourense, pero que no tienen taller en Ourense, que se sepa. Tienen pisado Ourense y es su mundo de infancia y de adolescencia, y nunca han perdido de vista Ourense, porque ambos han expuesto aquí reiteradas veces, reiteradas ocasiones, Ocaña incluso hace 2 años. Ahí tienen ustedes una serie de datos básicos
de ese mundo. Y esta introducción breve, que no la pienso hacer muy larga, solamente es para coger también el ritmo, y ellos merecen que se sosieguen también un poco, que han venido de lejos, pues es ese mundo que ya desconocido del Ourense antiguo. Ese Ourense que también comentó Risco, Cuevillas, Otero, el gran Otero Pedrallo. Bien, fíjense, ¿se ve en amarillo? Bien, en la pared. Sí, mejor. Porque la primera exposición del Museo Arqueológico Provincial de Pulido y la segunda, año 71, año 73. Ferro Couselo anda por el medio y Ocaña en la Biblioteca Provincial, siendo la segunda con Bretaña unos años después. Bien, Ocaña por aquí anda. Y para él este es uno de sus profesores de referencia. Tiene pensado hacer una obra un siglo de estos, una obra sobre él. Pero lo cierto es que sin él, pues como otros, no estarían por aquí. Y esto también con José Luis López Vázquez, uno un antropólogo, un filósofo. Les mandaban a los alumnos ir al Orfeón para escuchar a Otero. Y Ocaña iba y le hacía el resumen. Y luego se lo pasaba a los compañeros, porque controlaban. Ahí está don Ramón en la Sociedad Artística Orfeón Unión Ourensana en la clausura de una semana cultural hace unos años. Y aquí, en esta foto, pues Xaquín Lorenzo y don Ramón, entre otras personas. Y Pulido, pues alrededor de Otero, próximo a su lugar natal allí en Amoeiro, en Trasalba, el que le dio un empujón, unos consejos, unas ayudas, y el Ferro como director del Museo Arqueológico. Luego, pues Prego, las lecciones que recibió, uno de los escasos alumnos que tuvo Prego, de esta categoría, por lo menos. Y no tuvo muchos, a su vez. Y el Ourense aquel, en el que desde el río Miño se veía el seminario menor y mayor, y en vista aérea el menor y el mayor. Ese es el mundo. Como era o Ourense daquela? Pois o Ourense daquela era en branco e negro, as vistas polo menos. Hai unha vista ben particular que coñecemos, o Parque de San Lázaro todavía sin a estatua aí de Axorei, e esta é a cidade de Ourense no regato das Burgas por Arbedelo. O espazo urbano, un espazo cultural que pisaba esta xente da xeración nós e outros máis novos e artistas diversos e xente que quería darlle pulo a unha cidade que empezaba a despertar e facíanse hotéis como o Roma aquí na Rúa do Progreso. Bueno, pois esas vidas paralelas seguiron dende a etapa de Ourense. Eu intento simplemente como fondo desta introducción poñer aí unha serie de datos que collan na folla. A dereita da folla Pulido, a esquerda Ocaña Martínez, que dá pistas de o que fan, pero que sobre todo o que lle vou amosar é arte. O que lle vou amosar cun gran sorriso é sobre todo pois imaxes que teñen detrás técnicas, que teñen detrás pensamentos, que teñen detrás presas, que teñen detrás, que teñen familia, teñen traballos a que atender, foron docentes os dous, Ocaña na Universidade Complutense, Pulido nun instituto en Vigo toda a vida, e logo fixeron moitas máis cousas, pero isto é o que non é de arte. Isto é a base da arte. E esa intensa actividade cultural expositiva, con artigos de publicacións, en algún caso, con o caso de Ocaña, pois é o que configura ese sentir. E ese sentir é
o que lle vou amosar por separado para xuntalos despois. Velaquí, empezando por Antón Pulido, que ten uns poucos anos máis que Ocaña, e por eso é a preeminencia de comezar por il, ademais pola proximidade de vivir en Vigo, pois velaí está. Bueno, que dicir dil? Pois digamos que aquí nos xuntamos o gallá alrededor do marisco que se ve que hai todavía ou había cando ele os pintou, pero hai un mundo aquí no interior destas lotres que siguen devecendo por eles nos invernos. Antón Pulido, como xa vimos nunha diapositiva de introducción, pois fíxose mestre, sigue outros estudos. O primer destino é Casaio, unhas paisaxes fermosísimas do leste da provincia. Teño na mente unha fotografía dun gran cadro que non cheguei a ver en directo, que se ve en perspectiva os montes e van polo cumio daquele outro monte xente. Con esas cores, pois pinta, quero empezar por eso, pois o mestre e os alumnos nunha escola rural, que lle está a amosar un mapa cunha vara. A paisaxe de Pulido é marítima, non abundan no mestre de Trasalba, de Amoeiro, de Bóveda, de todo ese territorio do interior noso, non abundan as paisaxes, este de Baiona. E desos comezos, pois son ver en perspectiva esos dous vellos. Na perspectiva de Otero Pedrallo, ver nos anos 70. Dous vellos significa ver dúas persoas que naceron en 1900 e que teñen recordos de 1890 ou de 1870. Esa é a perspectiva histórica na que se movía constantemente don Ramón, e por eso me pareceu oportuno poñela pois no comezo deste plantexamento de Pulido. Cando el decide seguir estudos e vai a Terrassa e vai á Universitat de Sant Jordi en Barcelona, pois acada dende a mestría de vida, licenciase e tamén intenta seguir estudos a posteriori, pero en pintura e en grabado. Un día díxome, eu teño un Ferrari para facer grabados. E esta foto define ese Ferrari para facer grabados. A fotografía non me gusta, esa fotografía sin picado non me gusta nada, pero aí sae con ese Ferrari. Non é un Lamborghini Testarossa, pero é máis que un Lamborghini Testarossa. E aí hai dous grabados, non adoita facer moitos, pero son espléndidos. Eu vexo aí un mundo a descubrir nel. E logo, claro, a actividade pública institucional co Gaiás e aí con Álvaro Sisa, pois eso quería destacalo, porque despois xa aparecerá unha imaxe del. Quero me centrar nuns temas. Como falar del? Pois algúns temas fulcrais, dentro mesmo das artes, porque as artes un tense que sumerxir e logo sacar a cabeza. E sacala para todos nós, que a veces non somos quen de ver máis aló. Por exemplo, un dos temas ese é Un home camiña. O camiño azul, baixo a lúa, o camiño vermello, con estas terras azuis, pero tamén o que temos que ter en conta é que, ademais, máis aló do traballo en relación coas cores, está un concepto, ese camiño vermello dos anos 80, e xa no 90 o celebérrimo Ceo Marelo. Así o titula. Podía ser home que camiña en ceo marelo, pero é o ceo e a terra. E fixadevos que sempre é de costas. Camiñante dos anos 90 é un camiñar que chega ata as estrelas. Isto estuvo a súa beira moito tempo ata que
o Parlamento de Galicia engadiron aos seus fondos o Camiñante do 2005. E recentemente, porque este é do 2008, pois estos estraloques. E cesou todo, e déjeme dejando de mi cuidado entre las azucenas olvidado. Que diría San Juan en su noche oscura. Ainda que para min esta retranca que escoitei algunha vez ten moito sentido entre nós. E mire, para onde vai este camiño? Polo que camiña Pulido. Para onde vai este camiño? Pregunto yo, señor. O camiño non vai, por este camiño vais. Por este camiño vais. Aquí acabamos de ver unha serie de momentos nos que Pulido fíxonos camiñar con ese camiño e que eu tratei de xuntar a partir desta breve reflexión. Outra das facianas de Antón Pulido é o retrato que lle encargan de persoeiros e que a veces temos a fortuna de que alguén sacou unha foto como esta tan fermosa e a caída cando lle están entregando o cadro. E aí estaba Pulido, está o cadro, e el con esas barbas de Tom Bombadil que sae en El Señor de los Anillos, que daquela aita non se publicara. Pois ali está amosando a don Paco Fernández del Riego o seu traballo. E detrás o seu amigo e compañeiro dentro do seminario, pois Mieito Lezo, que tamén está aquí hoxe. Ramón Piñeiro, Isaac Díaz Pardo, Manuel Luis Acuña, Filgueira. Canto se podería falar deles e en que momento fixo eles eses retratos? Este é, pois, no momento en que lle está entregando o retrato sentado está don Paco Fernández del Riego, que era amigo de Ramón Piñeiro, este é o retrato, e aquí está Isaac Díaz Pardo, e por riba, fixe na escala, Rosalía de Castro, unha mociña fermosísima, renovando iconografía. Para unha serie de La Región, fixo, cando escolleron para facer un debuxo, ele escolleu, ou deronllo, Antón Losada Díaz. E veleísta Pulido daquelas, con barba máis pequena e melena máis longa daquelas. Fixo a Marcos Valcárcel. E aquí temos dous persoeiros de distintos momentos históricos do século pasado e de principio deste, que realmente pois fixeron patria a nivel galego, e patria a nivel ourensá. E así os trata e retrata. E a Ramón Otero Pedrallo non podería faltar, presidindo, aquí está o retrato, o salón da Casa Grande de Cima de Vila. As outras fotografías é unha pequena licencia que engadín cando lle dan o premio Otero Pedrallo ao propio Pulido, persoeiros da cultura galega. E detrás ve o cadro. Estamos en casa, estamos entre nós, e ese é un perfil que non desbotou nunca, porque sigue a facer, constame, ese tipo de retratos. O tema da muller. O tema da muller, canto se podería falar nas súas mans, e eu escollín estas. A muller, os fillos, a muller en azul, nova, espida, este picado cinematográfico que espectacular, absolutamente, con ese desenfoque, sin falar aquí de estilos, de ismos, por exemplo, o expresionismo, pero non hai moito máis aquí que eso. A muller deitada ou a muller en azul que está contra a mesa. Pero os fillos de Pulido, primeiro, os seus, e fala dentro do corazón. E aí están irmáns, os irmáns e un canciño na porta do seu estudo, anos 70, ao comezo dos 80. Estamos falando dun tipo de cores moi expresionista, pero estamos falando dun tipo de encadre pois tamén espectacular. Mirade a maxia.
que desprenden esas sombras. Mirade a maxia que sae de ouro dende o propio estudo. A nai máis nova, nun areal, a nai que se ocupa do fillo lavando, a nai nova que o levanta, son expresións dun afecto no que hai unha aperta, pero a lúa está dela vendo como unha constante. A lúa non falta. E aí está a lúa con dúas mulleres. Esta serviu para o cartaz desta conferencia de hoxe, pero esta é na Gran Vía de Vigo. A Gran Vía de Vigo. Ainda que el prefire a lúa, e se vos pregunto, cuarto crecente ou cuarto menguante? Eso fai pensar, verdad? Porque hace o do revés e a lúa di que engaña o tema da C. O caso é que el prefire este tipo de lúa, non a lúa chea. Non a lúa chea. Ben, pois hai unha manchea de aperta de nai a fillo. E aquí, en distintos momentos, eu evitei, como vedes, poñerlle os títulos, poñerlle os anos, non cargar isto, simplemente amosar un ronsel, unha idea. Tamén distintos tipos de técnicas. Aquí contra a mar, aquí nun areal, pai e nena, dos novos, pero que se materializa nunha intervención urbana permanente na praciña de Peniche, en Vigo, que é unha xoia absoluta en toda Galiza. Aí tendes unha aperta, aquí temos outra aperta e a lúa, e aquí temos unha sobreimpresión baseada nunha foto con eno sentado no colo nesa praza de Pulido, vamos a chamar así, porque é ali na zona de Vigo, que nace esta praza con estas cores, estes temas, no contexto das kermeses, que é un concepto no que se move dando os anos 80, máis ainda dos anos 2000 ou 2005. Aquí está a aperta e aí está das primeiras kermeses. E aí hai un díptico, e este é a fase, digamos, seguinte con este tríptico. Un tríptico que volverá a aparecer máis adiante. Mirade a praciña da aperta. Un gran mural na medianeira, a palabra aperta, que son os bancos, que se retroiluminan dende abaixo, e a parede que vai subindo coas ondas da rúa que sube ou baixa. E Pulido tentou facer ali algo. E aí está pintando nese momento. Ali paramos ás veces a sacar fotos. Os da Fundación Premios da Crítica de Galicia, os amigos, cando vimos de día ou vimos pola noite. Aí está o mestre diante da obra e despois, nunha fase seguinte, pois fai na parede da casa do outro lado outro mural, un mural en contexto para visibilizala no espazo, como faría pois o propio mestre Mateo co apóstolo maravilloso que está no Pórtico da Gloria, que en realidade é un profeta, que é Daniel, que sorrí en dirección, como dicía o profesor Moralejo. Por que sorrí? Pois porque ali diante, a través do espazo, está a Raíña de Saba. E sorrí porque é unha muller. E o sorriso ten que ver coa vida, e o sorriso ten que ver coa fecundidade, e o sorriso ten que ver co mundo que temos e legamos. Pois o seu amigo non quería, apenas se verá, eu casi non a vexo aquí na pantalla, pero Modesto Hermida fixo un caído poema para este mural nunha ocasión. Como era? Era así o espazo. Aí o tender na imaxe superior. E aí está o proxecto, na imaxe inferior. E aquí, unha parella de enamorados que Pulido sobrepón a imaxe para dicir
vayamos a visitar, sentémonos aí na Praza da Aperta. Pulido non dá a man escasas veces, Pulido dá apertas. Por lo menos unha, é forte, que é o que me gusta. Bueno, pois aí está el, unha foto que a min me encanta, que ben sacou, aquí o que nos sacou a nós os dous, cando eu fun a visitar a exposición na Fundación en Vigo, pois bueno, que peor xa ben se podía quitar, pero o que me interesaba é o ben que saiu il, e o ben que sae o tríptico da segunda fase, que esta imaxe é a escollida para o libro da antolóxica no Museo de Pontevedra. É dicir, todo vai se enfiando. E a arte de Pulido espállase a través de publicacións, de capas de publicacións. Agora de Orcellón do Carballiño, busquei unha dun home que camiña, busquei outra, pois así, máis, se queredes chamarlle Kandinsky, por dicir algo, abstracta, no medio dorna, libros colectivos, como este homenaxe que se fixo dende Vigo a Manuel Antonio, e aquí o de Arcadio López Casanova, pois esa portada, esa capa. E esa capa e ese nome, Arcadio López Casanova, sairá todavía despois en relación coa Insua dos Poetas. Estas son capas de libros dos amigos, de Modesto Hermida, de Vieito Toledo, de Senín, Vigo, Fronteira do Alén, primeira edición, que saiu así, puro concepto. E aquí, cun cadro del do Berbés, na recente edición da editorial Irindo. Bueno, pois, Arcadio López Casanova é o motivo de que Pulido deu o salto, despois xa da instalación da Praza da Aperta en Vigo, pois a un mural que é vidro, un mural que é unha instalación, un mural na Esqueva de Madernás, en Carballiño, que realmente se fixo, pois, xa vedes a data, 2023, e a foto de Xulio Gil recolle moi ben nesa pose, ese andar, causa e efecto. Un gran poeta, un poeta a descubrir por a que non o coñeza, e, sobre todo, unha figura na que fixo Luís Tosar detrás tamén como na presidencia da Insua dos Poetas, pois que il fixera, dera algo máis de sí facendo esta obra que se sae do que normalmente fai. Non fai nada, fai días, semanas, meses, que fixo este monumento dedicado a Castelao, con obras de Castelao, fixoas, xuntounas, empaquetounas, amosounas, fixoas así monumentais ali na Insua dos Poetas. Isto é un deván, un derrière, de día da presentación. Estamos a falar de un conxunto excepcional que temos entre nós, na nosa terra, preto de Carballiño, que paga a pena visitar porque o acceso é libre. É un espazo lúdico, pero sobre todo é un espazo cheo de vida, de cultura. Un camiño de arte feito, pero un camiño de arte feito como? Feito, aquí non se escoitou música, escoitas a miña voz, máis ou menos, con algún eco, pero Pulido, esas todas obras, fixoas con música. Hasta que temos visto ata agora. Pero hai algunhas obras que son dun músico, un clarinetista en concreto, que tamén ten unha serie a través dos anos. Un clarinetista do 91, do 92, do 2008, que esta máis icónica aínda, é unha paixón dende novo, unha voz excepcional ou polo menos maravillosa, dentro do seminario. Ali estaba Jaun Sarás, ali estaban outros grandes mestres de canto e de música, e Pulido estaba neso. Iso é algo que une os nosos dous artistas de hoxe. Tamén a música. E un retrato, para rematar. Un retrato de Álvaro Siza, no ano 94, que lle fixo a él, que o acompaña outro retrato, que é un autorretrato,
quero-me despedir esta primeira folla deste díptico de hoxe, pois coa felicitación que nos agasallou Pulido cun clarinetista fai uns días. Estamos no ano novo, pois aí está a vista ese aninovo. E dende máis lonxe, pero tamén dende Ourense, comparada por Ourense cando neno, José Antonio Ocaña Martínez. Esta foto ten historia. Foi a sacar Xulio Gil a Madrid fai poucos anos, 2. E fixo posar de diversos xeitos e ao final escollemos esta, unha foto que se expuxo en Ourense, na Praza Maior, na Fundación, e logo se levou a Vigo, aínda que se inaugurou, a Coruña, aínda que se inaugurou en Vigo. E realmente está moi ben escollida, porque é como se Xulio Gil, naqueles minutos, naquela hora e media, naquelas 3 horas que estuvo con José Antonio Ocaña, pois captou algo que é moi querido para el, o traballar con espello, o traballar dende o concepto do mantelius. Esta foto tiña que ser en branco e negro, e aí está con outras varias obras. Bueno, o cartel que se escolleu para hoxe baseado nunha das súas obras de Bogart e Madonna, pero as seus orixes en Ourense. E Ourense está en el corazón del Lanzuelo de Anxo e San Rosendo de Celanova. Esta é a áncora que o fixa aquí. O seu pai era garda civil, andaba por zona de fronteira. Ao final viven en Tamallancos, no cuartel, na casa cuartel. De camiño para Tamallancos ao fin de semana, no viaje Marca, pois pregúntalle a don Ramón algo, e como me ten dito José Antonio, e él hablaba ya todo o camino hasta Tamallancos. Así era don Ramón, o don Ramón que coñeceu il de neno, o don Ramón que coñeceu explicándose como abría as mans, como daba a entonación ali nas leccións do Orfeón cada ano. Bueno, pois foise para Madrid, fixo o bacharelato aquí en Cisneros e foise para Madrid e regresa, ten un piso aquí, as exposicións, coa súa nai, unha exposición aquí, outra exposición ali no antigo Simeón, outra exposición ao Marcos Valcárcel, outra exposición en Bisol, bueno, a penúltima aquí, nesta sala. E realmente aí está amosando o que fai a finales dos 70, que fai entre Ourense e Madrid, pero sobre todo en Madrid. Algúnas fotos quedan daquela. Un Anxo Martínez que impulsa en Ourense a presenza de San Rosendo e a súa recuperación histórica, cultural e cultual, porque promoveu incluso o trido na catedral. Con toda honra, tiñamos que inventar as lecturas en galego porque os libros en galego do ritual non estaban listos. Estamos falando daqueles anos 80. Aquí están obras de Celanova, obras na zona de Entrimo, obras en Ourense. E esta é unha obra de Ocaña, unha pintura, e aquí outra do propio Anxo, que debe de estar, polo menos unha, moi semellante en Celanova. Un Anxo que lle tiña devoción, un Anxo que empurrou esta decisión, e un Anxo que lle dicía, como, lle deu a biografía, hágame usted isto. E ele vai, é un home moi reflexivo, un home que abunda na erudición, dalle voltas ás cousas, investigando e logo expoñéndoas. Entón foi sacando do seu maxín estas obras, e aquí está montando no baixo da antiga biblioteca en Saindiz, está montando a exposición.
un poquinho máis delgado, con barba máis morena que hoxe, e aquí o vemos pois con algunhas obras, a morte de San Rosendo é esta, e unha delas pois está hoxe na catedral, aí donde indico, no tramo dianteiro da Capilar dos Desamparados, no deambulatorio. Teño fotos de fai 2 anos, de cando fomos a ver, fun con el a ver si habían montado ben o final, si habían limpado ben, e si estaba ben instalado aí nese lugar tan senlleiro, pois como se tivera algo de humidade, pero ao mesmo tempo é un deambulatorio que se furou no monte de Montalegre e, polo tanto, as filtracións de auga pois nunca escasean. Il seguiu matinando dende Madrid. Podemos facer isto no claustro de Celanova. Vamos a facer un gran monumento no Xerés. Bueno, ideou escultura, porque xa daquela empezaba. E ali no Estes Mosteiro, aí está, isto está feito en aceiro cortén, é un modelo, e isto é a idea na que se pensaba. Pero resulta que o destino quixo que se transformase en museolóxico na torre. Como? Así. Un plano de arquitecto, a torre, e dende abaixo hai un políptico, do que logo falarei, que se fixo no 2007 para inaugurar este perfil, e cada unha destas obras San Rosendo e Fránquila, feitas nos anos 70, feitas sobre liño, desenrolando o que estaba en papel ao alcance de poucos, que é a vida de San Rosendo, pois vaina expoñendo, chegando á escultura que estaría á altura da praza de Celanova, na parte superior o tríptico. Bueno, realmente estamos a falar doutro concepto, un Rudesindus, el milenio recobrado, 2007, 2006, nese tempo. E l'idea un plan novo, idea un tríptico que é un políptico, e ao mesmo tempo cos espellos, e ao mesmo tempo fai unha infografía, fotografiando unha a unha, centos e centos, varios miles de fotos dun cráneo en anamorfose, que a través de un vídeo vaise movendo. Era cando funcionaba ali no baixo da torre en Celanova, ou aquí cando se puxo na sala pequena, a sala 0 que se chama no Marcos Valcárcel, impresionaba. Poñer os pés ali, que che vai poñer nada destes debuxos que fan as tiendas de publicidade e emiten a súa imaxe ou anagrama na rúa. Non. Tú poste ali onde está o cráneo, e é outro mundo, é outra sensación, a vida que pasa por diante. Bueno, pois aí está el en Madrid cociñando o políptico, aí está pintando, aí está unha peza, aquí está outra, e aquí está indicándolle a unha colaboradora excepcional, a súa nai. Porque a súa nai, que borda como bordaban e bordaban como bordan todavía quen sabe bordar, e borda daquele xeito maravilloso, pois a súa nai está cosendo as sandalias e cóseas con fío de ouro na tela. Bueno, hai que achegarse a velo, pero simplemente para que vexades a minucia con que adoita tratar o tema. E logrou unha convencer cos seus anos e coa súa arte. Ten feito varios tapices ou paneis que logo colga en cadros que son excepcionais no concepto abstracto. Pois o políptico, coa instalación, así de noite, aí está. A figura a figura feminina co anxo, e il autorretrátase pensativo cun espello. Na parte inferior, o detalle do vídeo, quixen poñer o número 4088 en concreto. A foto 4088 do vídeo. Estamos a falar dunha obra excepcional. Pero iso parece que non fixo máis que cousas sobre San Rosendo. Pero el ten a súa actividade no CSIC,
no Consello Superior de Investigacións Científicas. Foi profesor na Complutense en Madrid, ata que o deixou, e fixo escritos para publicacións do propio CSIC, ademais de ir creando o seu plantexamento vital artístico. E, bueno, por exemplo, Sole, Taller Juan Hernández Pizjuán, Círculo de Bellas Artes de Madrid, cando foi ali a ver. Bueno, non o quero ampliar, pero realmente é unha muller que vai sobre a area, bañada polo mar, e realmente hai unha peza interior que está realmente aí pegada na obra. Bueno, unha peza Evanescencias que se viu aquí en Bisol, e máis alá do mundo. E aquí hai varias cousas. Como traballa a abstracción, como traballa elementos con estas pinceladas, con estes elementos que logo farán arquitectos de fama, pintores de fama mundial na década seguinte, pero que il sempre fixo gala de andar fora, digamos, da penúltima moda ou andar fora do penúltimo grito. Isto trouxo aquí a Ourense na Diputación no ano 2004, cando a Diputación trouxo incluso a dous grandes artistas italianos da transvangarda, e foi un espectáculo, pero un espectáculo pois que non é apto para menores, porque realmente a proporción áurea e o plantexamento de dibuixos e cores, o plantexamento de o home mirando un cadro, o plantexamento de isto que se pode ver nas artes dos anos 30 na arte europea, pois están presentes. E isto ten o seu aquel. Esta é unha obra inédita que teño preto na casa. Un día, con moito segredo, ao redor de min, notei algo extraño, acabei chegando a casa, tes que vir pronto, abrí a porta e ali estaba, no hall, na entrada, esta peza. Bueno, deixoume, case que me caio para atrás, porque non a esperaba, ademais ten unhas boas dimensións. Que ten ademais un título doble, en estético caminar a Oriense, é no 2010, estamos no ano santo compostelano, daquela. Estamos nun plantexamento, digamos, no que están aquí os mantelios, está aí, pois, a entrada ou a saída da porta norte da Catedral de Ourense. Como xurdiu isto? Pois un día di, colle a cámara e ven comigo que teño que sacar unha foto. E sacoume unha foto, así vestido, sin a pluma, a pluma engadiu un artista. E sacámola aí. E despois xa apareceume ese día, alá polo ano 10, na casa, con esta obra, e dixen eu, pero home, aquí está tamén Xosé Cid, e aí está a morte. E aquel pobre que estaba ali aquel día, esta sacou o pobre. Pois é claro, pero aquí que hai? Pois aquí eu podía facer que xurdira máis alá do Rudesindus e de San Rosendo, que xurdira toda esta charla. Porque aquí está Mantelius, como se fora unha alfombra, como un patchwork. Aquí está, pois, a catedral, que se desfacía, como xa il comezara a facer, pois, nalgúnha ilustración que teño visto, nalgún cadro que teño visto de algún amigo común, como desfacéndose. Hai chove dentro da catedral. E ao mesmo tempo aquí que hai? Pois aquí hai un rastro da obra famosísima de Vesalio do século XVI, que é un esqueleto pensando na morte, na porta, anteportas. E aquí do outro lado está Xosé Cid, como se fora mirando un cuadro, como se fora cun periódico por trás, que esa é unha serie del moi coñecida e moi famosa. Esa púdose ver no Museo Municipal de Ourense. Titulábase Lo femenino como pretexto, 3 décadas de figuración.
E aí está lo femenino como pretexto. Aí agacha segredos. Imaginade a un Velázquez que de pronto mira que hai máis alá e resulta que te metes, como dicía Gautier, Teófile Gautier, dentro do cadro sen darte conta. Tú que ves dentro das meninas? Bueno, pois aquí está un cadro por empezar e aquí está unha figura que pasa alrededor dun cadro. Un cadro dentro dun cadro. Un cadro que é abstracto. E aquí está Bogart e Madonna e algo máis. Que temos aquí? Pois temos un Mírame 1 e un Mirar cuadro e un Mírame 2, un Mírame 2 do 87, que Giacometti, e un Mírame 6. Un Mírame 6 aquí. Unha que é a obra que está en 100 obras mestras de arte ourensá. Bueno, pois, a serie Mirar cadro, que tuvo moito eco, por así decir, unha figura que mira un cadro, ou pode ser unha modelo que está dentro dun museo, e que o cadro está por trás. Ese cadro que é abstracto moitas veces. E o Caña mira o espazo de Ourense, e o Caña pinta nos anos 80, comezo dos 90, este tríptico de notables dimensións da tenda de Adolfo Domínguez daquela. Póñolles por baixo algúns nomes que seguro que lles soan. Por exemplo, Carolina de Mónaco pasa na bici. Xa tiña daquela 3 fillos. Ingrid Bergman aquí ven. Alá o escaparate no centro coa roupa. A Habana que baixa. Aquí dúas figuras deconstruídas estilo Kandinsky e aquí o propio Caña, na parte esquerda da obra, na dereita que vemos, Derrier, e ele está aquí sentado lendo pois un texto que seica, que eu creo que é así, tal como me dixo, é un texto que lle deu pois Saura, escrito na máquina daquelas. Moitos de nós que peinamos canas ou case sabemos de que existiu algo antes da informática que eran as máquinas que ben barullo que metíamos, que nos chamaban dende o patio de luces cando estábamos a escribir. E aí está ir lendo un texto e aí está Ana, unha das súas musas, que era esta de Mirar cadro 6, que está ali no espello. Bueno, pois, esta é unha obra realmente espectacular, unha obra que fala dun Ourense que xa non existe, porque aquelo está pechado. A sala nova de Adolfo Domínguez pois está noutra zona, está no paseo, e nada que ver aquela imaxe da sastrería Alfaro, nada que ver aquel mundo, e este é o mundo da Caña naquel momento, nesos anos 80. Que máis? Pois finalizar. Penúltimas obras. As grandes exposicións dos últimos anos. Ars Natural no ano 16. O proxecto dos anos 90, pero ele ten feito tantas cousas ali en Madrid, onde así, que na Complutense, que non ten tido tempo. E logo no estudo fai isto. E logrou facer un proxecto que casi podíamos dicir que é faraónico, no sentido de espectacular, así as rampas que se vai ascendendo cara ao templo funerario de Hatshepsut, por exemplo. Porque ele intenta unir as súas obras co espazo urbano ou co espazo natural. Por exemplo, isto como Museo Nacional de Ciencias Naturais. Escultura, pintura, as obras que dialogan as obras súas, especialmente concibidas para dialogar con unhas obras concretas que hai no museo. E que o deixen facer a exposición no museo. Ademais, bueno, pois, estamos a falar instalación nos xardís tamén. Ten que ser esta obra, ten que ser para este sitio, ten que ser con esta idea. Estamos a falar, pois, dun mundo, e ese mundo de estéticas botánicas de lo real a lo irreal, que é o real, que é o irreal,
Sesine paine pom, esto non é unha mazá, que dicía aquel cadro de Magritte, e estaba pintando. Bueno, pois realmente como é a vida. Pois ali está Ocaña pintando, expoñendo no Real Jardín Botánico, no pabellón Juan de Villanueva, no estanque de Linneo, no Paseo Carlos III. Todo isto foi a estéticas botánicas, fai uns poucos anos. Bueno, a veces os catálogos son espléndidos para exposicións pequenas, a veces outros son pequenos para exposicións espléndidas. E realmente estamos a falar dun mundo no que a súa muller, Elina, pois a veces posa, como nestas dúas obras, ou tres. E aí están algunhas das que amosou daquel momento, ou a intervención ao redor do estanque. Como vedes, a versatilidade del á vista. Pero xa anos antes, e a veces a anticipación, como aquelas pegadas 10 anos antes de que as fixera Sol Lewitt en Estados Unidos. Pois el trouxo nosa galería de Bisol el sueño estepario de Hermerico, o rei suevo que trouxo os suevos ata a Gallaecia, e foi o primeiro rei da antiga Gallaecia. E da casualidade que se ve na historia, no decurso da historia, o primeiro reino post-imperio romano de Europa, o noso. Non como nos fixeron creer o dos visigodos. E il xa, pois no ano 13, que o quixen poñer por eso, antes da magna exposición que se fixo aquí en Ourense sobre os suevos, fai uns anos, pois realmente il no ano 13 xa anda nesto, e xa dase conta de que isto é así. E é unha homenaxe á base do antigo reino de Galicia. E fai 2 anos, pois esas esculturas que ocupaban un lugar menor nunha exposición de pintura, de pronto fai unha exposición que ocupa esta zona, a seguinte e a outra detrás das vosas espaldas, das espaldas súas, pois fai unha exposición de esculturas e unha pintura. E esta é a pintura. Zapatos, zapatillas, ano 85, é outra das series del. E alá no fondo, Antonio Gala, Antonio Saura, etc. Bueno, pois realmente estamos a falar de a sala aquí mesmo. Estábamos aquí mesmo onde estou. O cadro estaba detrás de min, onde está a pantalla. A sala está onde está José Antonio e Antón. Unha zapatilla e unha pirámide perfecta. Esculturas. E isto estaba no centro da sala baixo a vidreira central. E é unha composición das que adoita facer el. Vexamos algunha, na que traballa, pois, tamén engadindo o seu saber dende a xoiería e dende a ourivesaría, pois, Elina Basílava, a súa muller. Engadíndolle, pois, algunhas pezas prata, ouro ou pedras semipreciosas ou preciosas. Pois isto están sacadas na exposición e aí están os materiais ou o título das obras, porque trouxo madeira, trouxo metal, trouxo formigón, trouxo pedra, trouxo todo co que tiña traballado nos últimos anos. E aquí está a mostra. E isto é, pois, un aceno cariñoso cara a él, porque estábase montando a exposición e ele está aí, non sei se falando por teléfono ou está pensativo, este cabalo que o ideou nun ano e que noutro ano máis preto de nós pois foi no fundir a fundición de Xosé Cid, o seu amigo de sempre, e pois aí está fundido na fundición de Xosé Cid. Ali Tabadela, e aí están 3 desas obras. Medio siglo tras a idea, Glaucón titulábase a exposición. Como vedes, un aceno erudito baseado en Platón, baseado no mundo do século V a.C. E ese mundo trainos ao final. Vaiseme apagando a voz, estou na cuidando para chegar ao final, porque xa non é que teña que beber auga, senón simplemente que quero chegar con este mesmo tono ao remate. Esta podería ser o remate, aínda que non é ningunha conclusión. Titúloa Certidumes no horizonte. Aí está Ocaña cun abrigo como que trae hoxe,
con a maleta, viaxeiro, como hoxe. Está de pé. Está no políptico de San Rosendo, que iso é do 2007. E esta é unha das penúltimas obras que coñezo dil, que é unha persoa nova, con a trenca de costas, mirando como miran pois aquelas camiñantes de Pulido a un espazo, horizonte, onde hai un mar, e alá no fondo hai unha figura que non a veredes moi ben, eu teño que ampliar para saber que non lle faltaba a cabeza, pero parece unha persoa que está pois que va ao espacio. O camiño sigue diante dos nosos ollos, teñamos a idade que teñamos, e ese camiño de dous artistas, neste caso por vez primeira coetáneos, nesta sala por vez primeira do ciclo Mirar el Arte, pois é o que lles quixen amosar hoxe. Pintura e escultura, escultura e pintura, dúas vidas que teñen un pasado común na infancia, na que se xuntaron a través de xente, grandes persoeiros de Ourense e da cultura galega, realmente que beben nesas fontes de auga clara, siguen pois, aínda a día de hoxe, pois, soñando con eles, pero avanzando no camiño das artes, creando fora das terras estas que rega o Miño, que rega o Xil, e destas árbores que teñen que vir a abrazar, a darlle unha aperta, sexa a Padroso ou a outro sitio, porque se perdes de vista a terra natal, o berce, perdes de vida as raíces. Boas tardes, boas noites, moitas gracias pola escoita atenta. Foi todo un reto ter falado deles, tendo tan preto. Procuraba non miralos máis que de sosolaio, que un xa ten tablas de daraulas moitos anos, pero é inevitable, como son tan pequeniños de corpo os dous, están tan lonxe de min, pois era inevitable miralos, velos, escarlles un sorriso, bueno, polo menos dicir, mira que atopou este homiño que ven dicirnos como, pois eso, unha serie de obras que fixemos, pero o que quero dicir é que non nos esquezamos deles, malia estar fora de Ourense, porque siguen sendo ourensáns e creando unha arte universal. Aí están eles diante de vos.